Manolo, como vai isto despois dos incendios? Horrible, é horrible. Mira, eu creo que está o ganado todo enfermo. Sí, está o ganado todo enfermo. As ovellas morreron a mitad. Ayer falou un amigo meu de aí da Portela, de aí de Baxeles, e se morreron unhas ovellas, morreron meas cabras, só me quedou unha. Dice, eu non sei que carai. Pero, mira se está mal, que está todo moi mal, porque hasta os conejos non están espabilados. Non sei que lle pasa ao ganado. Sí, este ano non sei que lle pasa ao ganado, están mal. E despois tamén quedaronnos sin mandar unhas axudas, non sei se mandan, se non as mandan, non se sabe nada. Tú tivestes que desfacer das vacas, non? Non, eu desfíxenme delas antes do incendio. Ah. Sí, antes, un ano antes, porque eran moitas vacas, eran 17 vacas, e para min solo, dixen eu, sí, hombre, as cabras, e as ovellas, e as vacas, dixen eu, non. Me cago na puta. Logo, que lle pasou? Corre. Chiviña, toma! Ahora empezan xa comidinha. Parece que non che fai moito caso, Manolo? Ahora van para abaixo porque van para ali. Sí. Ahora van para ali. Toma, Vide! Toma! Ahora volven para abaixo. Toma, Chiviña, ven, toma! Vamos, Vide! Pero tes unhas arriba e outras abaixo. Ai, xanche todas, sí, un momento. Ah. Ahora veñen todas por aquí. Toma, Vide! Ahora vamos nos pintos. Ven, vou a marear, Dame igual. Tive aquí. Tome aquí. Vai aquí. Deixa esa deixa. Que va, fusible. Nunca, pero basta que isto. Tive aquí. Basta que queiras que non iso é o contrario. Elas é o contrario. Ese nombra a todos os perros. A todos. Todos con microchip. Todos desparasitados. Pero como sabes, 19, como lle chamas polo nome? A todo. Mira, Bueno, este é o careto. Aquela é a Nina. A outra é a Pinta. E a outra é a Pastora. E a outra... E esa que está ali, a Lúa. A Amanda. Amanda é a que máis corre, Mi Sí, madre. Amanda é moi mandona, Sí. Oi, Amanda, virgen. Tens que ter un cuidado con ela. Pois eu antes tiña un galo aí que abaixo. Sí. E tiña 5 pitas aí. Donde a casa? No, Ah. aí que abaixo, como protestaron. Sí. Tuven que matar o galo. Pero, quedaron as pitas, levaban os huevos. Pero, toda a xente é moi lista. É xente lista. Tuven que pagar máis. Poñerlle o microchip, poñerlo en condicións que non estaba o burro, tuven que pagar máis que valeu o burro. Se comprara un burro non valía tanto. Ese chamase Perico David. Perico? David, David. sí. E por qué? Porque o dueño dese burro era David. Chamábase David. Era de Gudiá. Yo... E Perico puxarelle.